Ten las dos cosas. Buenas tardes. Sí, ya está en él, sí. ¿Cómo? Déjeme un sitio. Buenas tardes. Le das para... Ay, ¿qué? No, carallo, Camilla, mira para mí. 1 y 2, que no soy lista. Se podemos pechar a porta que non há corriente. Pero no tengo un bolígrafo. Tengo. Las gafas, caridad. ¿Cómo? Bueno, estamos todos. No. Ojo. Oh, qué chulada. Bueno, moi boas noites a todos e a todas. Imos empezar a sesión do pleno da corporación, da sesión ordinaria. O primeiro punto da orden do día é a aprobación da acta da sesión anterior do 28 de xaneiro de 2016. Algo que decir sobre a acta, Partido Popular? Boas tardes a todos, non temos nada que comentar. Non. Partido No, Socialista? nada. BNG? Non? Nós tampouco. Votamos entón. Votos a favor da acta? Vale. Bueno, o segundo punto é toma de coñecemento da renuncia do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Socialista, Manuel Bartolomé Freire Eiras. Bueno, con data 29 de xaneiro, entregou no Concello a comunicación na que di textualmente que por motivos laborales presenta a súa dimisión como concelleiro desta corporación. Dase conta ao pleno para poder, así co certificado, poder comunicarlle á Xunta Electoral e solicitar novas credenciais. Non se notificou a Xunta Electoral desde o 29 de xaneiro? Non, é que para poder notificalo ten que haber un certificado do pleno. Mentras non se dá coñecemento ao pleno e hai certificado, non se pode facer. Non é certo. Bueno, vostede di que non é certo, pero os servicios técnicos do Concello así o constatan, e de feito, bueno, xa non é... Nas anteriores corporacións, cada vez que había que tomaba posición o concelleiro, facíase no mismo pleno. Dábase conta, e eu dixenlle ao secretario, dixenlle por teléfono, de que mirara as actas anteriores e mandounos unha cousa de obviado. Bueno, vamos a ver. O secretario o mirou Obviado. e o consultou, por se acaso, vale? E comprobou que efectivamente é así. Mentras non ten o pleno coñecemento da renuncia, non se pode notificar a Xunta Electoral. De feito, incluso, habería posibilidade de que reconsiderara a súa decisión, como xa ten acontecido nalgúnas outras corporacións, non en este Concello, noutros concellos. Mentras o pleno non ten coñecemento da renuncia, non hai un certificado da toma de coñecemento do pleno e, polo tanto, non se lle pode notificar a Xunta Electoral. Isto é o que nos transmiten. Esta solicitude esta comunicación foi presentada xusto o día seguinte do pleno anterior. Se fora comunicado antes, pois incluiría xa no pleno anterior, e xa se podería hoxe ter a seguinte persoa da lista ou a persoa que vai a coller acta aquí presente. Pero como foi xusto o día despois do anterior pleno, non houbo lugar a dar coñecemento Bueno, disto. pois se lle parece ben a vostede, nos queremos un informe do señor secretario onde manifeste que non se pode. Pois sin problema. Vale.
Partido Popular, algo que decir ao respecto? Agradecer os servicios, desearlle moita sorte e efectivamente creo que a renuncia non é efectiva hasta que se dá conta dela pleno porque hasta ese momento ten a posibilidade de botarse atrás. Efectivamente. Partido Socialista Pois se eu interveu. volvo a reiterar o mismo, a decir que aquí sempre se fixo igual e que bueno, que tamén nos lle agradecemos, por suposto, o traballo todo que fixo a Bardo, o noso compañeiro, e volvo a repetir o mismo, que aquí, se se miran as actas anteriores, sempre se fixo así. O sea, era o primeiro punto da orden do día que se levaba, que efectivamente, si é preceptivo que se dé conta ao pleno antes da toma de posesión, pero non é preceptivo para pedir a acta a Xunta Electoral de Zona. E, de feito, o noso compañeiro fixo o día seguinte do pleno para que pudéramos ter, en este momento, o outro concelleiro. E precisamente se fixo por eso, e se o mira ben e revisan as actas de plenos anteriores, aquí dábase coñecemento e inmediatamente antes de iniciar o pleno para non vulnerar os dereitos fundamentais dos concelleiros e do pueblo de Muros, pois se tomaba posesión en ese momento, se o mira, veo, vale? Rematou? Si queremos queixarnos de que non temos o concelleiro por culpa de que... Queda constancia da súa Vale. queixa. A ver se é verdad, faga a favor de que quede constancia. Eu teño constancia de que se tiña feito así alguna vez, non pleno, se non quer dicir que mellor daquela se fixera de xito ilegal, non? Se o secretario informa de que non se pode facer, pois non. Pero que informe primeiro. De todas formas, desexamos a Bardo, efectivamente, que lle vai a ben no seu novo traballo e que Charo se pode incorporar canto antes, porque é o ideal para todos, non? Que este o pleno constituído con todos os seus integrantes, pois para que funcione con normalidade. Bueno, efectivamente, se non se fixo antes é porque nos comunicaron que non se podía, que era necesario ter ese certificado da toma de coñecemento do pleno, que a nos non se... xa non é que non se iguale, que de desexar que estea a corporación completa, vale? A parte diso, pois, bueno, desexarlle que lle vaya moi ben na súa nova etapa e, por suposto, como a calquera persoa que se decide a participar na vida pública dende unha corporación, pois agradecerlle os servizos prestados, que sempre é unha tarefa que bueno, que todos sabemos o que costa e ten ratos agradables e outros menos agradables e, polo tanto, sempre le agradecer. Terceiro punto de orden do día é a aprobación inicial da modificación do regulamento de uso do galego do Concello de Muros. Bueno, traemos a pleno unha proposta de modificar o regulamento de uso do galego do Concello de Muros. Este regulamento fora aprobado por unanimidade en 2001, o regulamento de uso do galego, e en abril de 2013 se aprobara no pleno desta corporación unha modificación que o que facía era eliminar o carácter preferente do uso do galego no Concello de Muros, na administración do Concello de Muros. Vou a ler a proposta, non vou a ler todo o regulamento, evidentemente, pero si vou ler cales son os motivos de que se modifique o regulamento. Colleuse como base o regulamento de uso do galego do Concello de Muros, aprobado no 2001 polo Concello de Muros. Cando se publicou o regulamento non existía o Servizo de Normalización Lingüística no Concello de Muros, que se creou no ano 2003. Polo que se engadiron as funcións do servicio, así como as revisións que se deben realizar desde este servicio. Moi importante, tendo en conta que o Concello ten aprobado un regulamento de uso do galego do ano 2001. Servicio de Normalización Lingüística explícanse as funcións que ten o servicio con respecto a todos os escritos e publicacións realizadas no Concello, xa que este debería ser un exemplo de corrección lingüística de cara á sociedade. Topónimos. Actualizouse o apartado segundo os criterios establecidos pola Comisión de Toponimia do 2002 e segundo establecido pola ONU no caso de optar por un topónimo honorífico ou conmemorativo no 2003. Linguaxe inclusiva e non sexista. É un tema moi importante a día de hoxe. O non utilizar unha linguaxe sexista desde a administración. E por que deberíamos utilizar a linguaxe non sexista? Pois polos seguintes criterios. Para dar visibilidade ao 50% da poboación, sexa cal sexa o sexo que se vexa implicado neste proceso de ocultación, e para solucionar problemas de ambigüedade na comunicación.
Tamén se actualizou o regulamento con respecto á atención ao público mediante mecanismos automáticos, tales como contestadores de teléfonos ou outros medios telefónicos ou informáticos que deberían estar en galego. Por certo, isto témolo pendente aínda. Bueno, pois isto é un resumo dos motivos polos que se modifica o regulamento de uso do galego. Partido Popular. Moi ben, entendemos que esta revisión do regulamento existente do ano 2001, como moi ben di vostede, pretende unha actualización do mesmo para incluir determinados supostos que non se contemplaban. Entendemos, ademais, que se enmarca no anuncio que o equipo de goberno fixo na última sesión do Pleno, cando lle preguntamos pola execución do acordo de baixada de IBI e se nos indicou que se estaban a revisar varias ordenanzas. Gustaríanos a este respecto comentar varias cousas. Parécenos ben que se actualice o regulamento do ano 2001, adaptando as novas tecnoloxías e formas de comunicación, pero pensamos que non é unha cuestión prioritaria, posto que a utilización do galego está normalizada no noso concello, aínda que poida admitir melloras. Unha vez máis, o Goberno de Compromiso por Galicia parece actuar pola súa conta, prescindindo dos acordos do Pleno e priorizando actuacións de cara á galería. É unha evidencia que neste concello o galego é a lingua de comunicación habitual cos veciños e outras administracións dende hai anos, aínda que se deran incidentes puntuais nos mandatos do PSOE. Polo que o que se nos presenta non é máis que unha actuación cosmética, e máis se temos en conta que non ven acompañada dunha memoria económica que avalíe os custos que vai xerar a implantación desta actualización ou normalización. E tampouco se explique como se vai implantar o disposto, por exemplo, no artigo 10.10, no que se indica que todas as actividades comunicativas, culturais, deportivas, divulgativas, etc., organizadas por outras entidades, será requisito que se desenvolvan en xeral en lingua galega. Preguntámonos se isto quere decir que se vai prohibir ou vai se lle denegar permiso ás entidades que realicen actividades no concello se non se fan en galego. Hai uns días celebrábamos o Día da Lingua Nai e onte mesmo adicouse o día a Rosalía de Castro conmemorando a data do seu nacemento. A nós parécenos ben que se facilite e fomente o uso do galego. E máis, abogamos porque esa normalización se estenda a outros ámbitos municipais, como a normalización das instalacións deportivas ou as de recollida de lixo, ou o alumeado ou as estacións de boveo ou o cumprimento dos acordos do Pleno, por exemplo, que sí están necesitados de normalización. Señora Alfonso, existe algún estudio económico sobre os custos de implantación desta actualización da norma? Polo que non sabemos, o Servicio de Normalización conta únicamente con un técnico, que terá que revisar todas as publicacións, escritos, comunicacións, letreiros, anuncios, contratos. Tense pensado reforzar ese servicio ou vais externalizar de alguna maneira? Como se vai afrontar a carga de traballo que supoñen as funcións asignadas ao Servicio de Normalización, que, segundo se indica no artigo 18, serán as xerais, as de dinamización sociolingüística, as de formación sociolingüística, as de asesoramento lingüístico, e, ademais, segundo os artigos 23 e 24, terá que formar parte dos tribunais dos procesos de selección e desenvolver programas de formación. Como se van, ademais, afrontar os custos de traducción xurada de documentos públicos ou privados? Por outra parte, o disposto no artículo 16.5 relativo a topónimos honoríficos ou conmemorativos parece ter mellor cabida nun regulamento de honores e distincións que pensamos que tamén existe no Concello. Esperamos as súas aclaracións a estas cuestións. Tomatón? Bien, Partido Socialista? Vale. Efectivamente, no Concello de Muros existe un regulamento do uso do galego desde o ano 2001. Ese regulamento foi aprobado polo Partido Socialista cando estábamos gobernando e existe un servicio de normalización lingüístico que tamén aprobamos e creamos o Partido Socialista. Visto a proposta que fan desde o grupo do goberno, que é unha proposta que en algunha parte eu
me parece que podería estar ben. O sea, outro día na comisión informativa explicounos que o único que se ampliaban que eran dúas cousas, pero despois, como as copias que mandaron non estaban sombreadas como estas que ao final nos deron en papel, pois a señora alcaldesa marcou 2 puntos así por riba, que era o que se cambiaba, non o tiña tampouco moi claro. Logo, cando xa nos deron a documentación, que foi o luns, cando nos deron a documentación, que foi o martes, perdón, os xoves, e tuvemos a oportunidade de leela, máis polo miúdo, pois vemos que hai cousas que non nos cadran e que creemos que están incluso rayando a legalidade. E decimos por qué, explicamos o porqué. Hai un informe de secretaría onde o señor secretario di legislación aplicable e básase na Lei 3/83 do 15 de xuño de normalización lingüística, na Lei 5/88 de 21 de xuño do uso do galego como lingua oficial de Galicia polas entidades locales, na Lei 7/85 do 2 de abril reguladora de bases de réxime local. E sorpréndenos moitísimo, pero moitísimo, moitísimo, que neste informe de secretaría non se faga ningunha referencia á Constitución española, porque a Constitución española sabemos que para os nacionalistas non existe, pero para nós, que non somos nacionalistas, somos socialistas, pois creemos que é fundamental guiarse pola Constitución. E a Constitución di que o señor secretario esqueceuse da Constitución, non fai ningunha referencia á Constitución aquí. E volvo a repetir, a nosa lei, a nosa nai, todo parte da Constitución, ou debería partir da Constitución. Entón, a Constitución di que España se constituye un Estado social e democrático de derecho que propugna como valores superiores de su ordenamiento jurídico la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo político. Y en su artículo número 3 dice literalmente, punto 1, el castellano es la lengua española oficial del Estado. Todos los españoles tienen el deber de conocerla y el derecho de usarla. Vale, sabémoslo. Las demás lenguas españolas serán también oficiales en las respectivas comunidades autónomas de acuerdo con sus estatutos. Con lo cual, ¿qué quer decir esto? Pois nós interpretamos que, efectivamente, si no Concello de Muros xa por norma xeral se fala o galego, quer decir que non se lle pode prohibir a ninguén que non queira falar galego, non falar galego. E que volvemos aos tempos de antes aquí. Antes era obligatorio falar o castelán, pois agora vai ser obligatorio falar o galego. Eso é anticonstitucional, porque o día aquí a Constitución, ainda que o señor secretario se olvidara de poñelo aquí no seu informe. E logo, digo que hai cousas que sí cumplirían, pero hai outras que, lóxicamente, non cumplen. O dos topónimos e todo eso pareceme que estaría moi ben, o sea, me parece que sí se debería facer, completalo, todo eso. Aproveitar a normalizadora lingüística, tamén me parece moi ben, para traducir os documentos e todo eso. O que non me parece ben, o que non nos parece ben, é que se proíba falar o castelán e que non se lle dé a oportunidade a xente de falar como queira. Por exemplo, do uso externo do galego, artículo 8 da atención ao público. Di, a atención ao público mediante mecanismos automáticos, tales como contestadores de teléfono ou outros medios telefónicos ou informáticos, usarán por defecto o de entrada o galego. O sea, a xente que chama por teléfono ao Concello non ten a oportunidade de decir, cando chamamos a calquer lado de telefónica e nos sale a maquinita dinos, quer que o atendan en galego ou en castelán. E que é un dereito que o di a Constitución. E o Concello de Muros vaille prohibir ese dereito a quen chame o Concello. E logo, o que apuntaba moi ben a representante do Partido Popular, que dice aquí, todas aquelas actividades comunicativas, culturales, deportivas, divulgativas organizadas por outras entidades será un requisito que se desenvolvan en xeral en lingua galego. Tampouco se pode poñer isto, non se pode prohibir. Vale. E logo, o artículo 12 di tampouco, ni se pode prohibir a xente que quer expresarse en castelán,
como a xente que se quere expresar en galego. Estamos no mismo lado, nin unha cousa nin a outra. Entonces, aquí, veladamente, por exemplo, o contestador non pode estar simplemente en galego, non, porque vai contra a Constitución, non pode, teñe que dar a opción, e unha persona que chama e a Constitución non lle dá opción, o contestador non lle dá opción, eso non, e logo, os escritos teñen que estar nas dúas linguas, nas dúas, e iso non o pon aquí, pon todo o contrario. É máis, no artigo 12 di, o sea, os veciños de Muros tamén nos proíben, nos recortan os nosos dereitos aquí no artigo 12, no punto 3, porque di, para que o Concello de Muros colabore en actividades comunicativas, culturais, deportivas, divulgativas, etc., organizadas por outras entidades, será requisito que estas se desenvolvan en xeral en lingua galego. Isto non se pode facer. O Concello de Muros non se lle poden recortar a posibilidad de intervir en calquer concurso, en calquer programa, en calquer oferta. Imagínate que desde o Goberno Central mandan unha proposta para pedir, pois non sei, unha subvención para non sei que. Entonces, según isto, non se pode aceptar porque non ven en galego. Non pode ser, señora alcaldesa. Isto non pode ser. Entonces, que vai a pasar? Que se daqui sale unha aprobación, supoñemos que isto pasará un filtro para ver se é constitucional, porque a nós parecenos ben, digo que se isto se depura, e parece moi ben a aula informática con formacións puntuais e todo eso. Agora, que o que fale en galego teña máis ou menos dereito, non pode ser. Eso non pode ser. E tampouco que falen español ou castelán ou en ruso teña máis ou menos dereitos. Pero no Estado español, o di a Constitución. Clarito lo dice. Vale? Non o di. Bien, nada máis. Acabou. De momento, sí. Venegas. Ben, no BNG estamos un poquinho atónitos que a intervención que acaba de facer a portavoz do Partido Socialista, dis que por xogar un poquinho as palabras, como falaba ela, que tilda dos que non son nacionalistas. Non, sí que son nacionalistas españois. Non somos nacionalistas galegos. Son nacionalistas españois desde o punto de que están a defender a unidade nacional de España. E o segundo término político que utilizou, o de socialistas, eu son socialista. O PSOE fai moitos anos, fai 3 décadas que deixou a Segunda Internacional e que deixou de ser socialista. Xa desde a transición deixou de ser socialista. O sea que aquí nacionalistas, galegos e socialistas somos nós e vós non temos moi claro que sodes, e sobre todo despois dunha intervención tan reaccionaria como que acabas de facer. Entendemos un pouquiño que pasa entre outras cousas a nivel Estado, non? Que se cheguen a pactos con Ciudadanos, que son un partido bastante reaccionario, tamén nacionalista español, e demais, e que deixen de lado outras forzas ou mellor un poquinho máis progresistas e demais. Ao comezo da legislatura falabas de facer un pacto de progreso no Concello de Muros, pois as políticas do idioma, defender o noso idioma é o máis progresista que pode haber, porque na defensa o débil está o progreso, desde o noso humilde entender. O que acabades de facer aquí é insultante para calquera persoa que dedique tempo a defender as minorías, a defender as linguas minoritarias e defender o galego. Fora diso, centrándonos un poquinho no que eu comento, a nós parecenos ben as aportacións que se fixeron ao regulamento, as modificacións que se fixeron e que se axustaran a normativa actual. Entendo que se este documento, como outros, foran igual pactados, se poderían facer algunhas modificacións, algúns axustes, pero, bueno, penso que son cosas que se teñen que procurar mellorar no futuro. Nada máis. Non dixo nada. Bueno, contestando as cuestións que se nos plantexan, non hai unha memoria económica porque entendemos que non hai ningunha repercusión económica, polo menos a corto plazo, para a aplicación deste regulamento, porque hai un servicio de normalización lingüística que se ha creado, cunha normalizadora lingüística que está atendendo, por agora, sin ningún problema, ou ela non nos ten comentado que haxa ningún problema, todas as necesidades do Concello. No momento en que nos comente que ten dificultades para atender
todas as necesidades que hai no Concello en materia lingüística, pois entón estudiaremos se hai que ampliar o servicio ou a ver como se fai o tema. Nada máis lonxe da intención deste goberno municipal prohibirlle a ninguén falar nin en galego nin en castelán. Nada máis lonxe diso. E iso vos lo comento as dúas portavoces, tanto do Partido Popular como a do Partido Socialista. Nada máis lonxe diso. De feito, en abril do 2013, tres concelleiros daquela no grupo mixto trouxemos unha proposta a pleno precisamente porque en este concello se obligaba ou intentou obligar a ciudadanos do Concello de Muros nun despacho deste concello a falar castelán. Mentira. Non me interrumpa, que eu a vostede non a interrumpí. Sí, perdón. Non interrumpa, vale? Pero mentira. Eso e a intervención do representante legal do Concello nun xuicio que tamén intentaba obligar a persoas deste Concello a declarar en castelán en ese xuicio, nos levou naquela ocasión a traer unha proposta a pleno para que iso deixara de acontecer. O Partido Socialista daquela no goberno non ten mellor ocurrencia que ante esa nosa proposta traer outra, o mesmo pleno, para eliminar o uso preferente do galego no Concello de Muros. Por que conto isto? Porque a orixe de todo isto está precisamente nunha prohibición que había, sí, pero non para que se falara o castelán, senón para que se falara o galego. E insisto, nada máis lonxe da intención deste goberno municipal prohibirlle a ninguén que fale nin en galego nin en castelán. Se alguén quere falar en castelán no Concello de Muros, que o fale, ten todo o dereito do mundo. Pero tamén ten todo o dereito do mundo quen queira falar galego a facelo. E entendemos que como goberno municipal temos o deber de facer todo o posible na normalización da lingua galega, que é unha lingua oficial en Galicia, exactamente igual que o castelán. Postos a ler, leamos ese artículo que vostede leu, a portavoz do Partido Socialista leu, o punto 3, Sí. efectivamente di para que o Concello de Muros colabore en actividades comunicativas, culturais, deportivas, divulgativas, etc., organizadas por outras entidades, será requisito que estas se desenvolvan en xeral en lingua galega. Aí hai un en xeral, que algo significa, porque as palabras escríbense para algo. E igual que hasta de agora, se alguén ten especiales dificultades para desenvolverse en galego, non vai ter problema con este goberno municipal para desenvolverse en castelán. Pero entendemos que temos o deber de promover a normalización da lingua e de lle axudar non só as persoas do Concello de Muros que queiran empregar mellor a lingua galega, senón aquelas asociacións e entidades que organicen algo, se o queren facer en galego, desde este Concello de Muros, mentre nos esteamos aquí, faremos todo o posible por axudarlle. E se lle prestará axuda, que para iso hai o Servicio de Normalización Lingüística. Partido Popular, segunda intervención. Non me contestou a que eu lle comentaba sobre o artigo 10.10. Sigo sin ter nada claro que isto non vai a ter unha repercusión económica. Vostede fala aquí de rotulacións, de contestadores. Non ten máis que ver, vostede coñece ben o caso da Comunidade Serra do Barbanza, o problema que teñen pola traducción dos documentos, porque teñen un contrato con unha empresa que lle exixe que se fan en castelán, que a min, bueno, están no seu dereito, pero se iso vai a ser un obstáculo, vai a servir para enredar e liar máis as cousas, pois non o vexo ben. Efectivamente, pon en xeral, que en xeral se fará así, pero por ningún lado se garantiza que se poda utilizar calquera lingua oficial ou cooficial, non o di en ningún sitio. Hai moitos outros regulamentos que eu consultei, que sí que o poñen, o primeiro. Este en ningún sitio menciona, xa tampouco mencionaba antes, creo recordar, pero non aclara as cuestións que lle comento. Eu penso que se realmente se vai a levar isto ao extremo que aquí se pon, se pode incurrir nunha discriminación noutro sentido. Aquí, que eu sepa, a imposición da que vostede fala de castelán era unha imposición de facto porque non estaba recollida en ningún documento, creo, o cual penso que como estaba o regulamento hasta ahora perfectamente válido e sigue, se usted me di ademais que o Servicio de Normalización está traballando con normalidade, revisando xa os textos e todo iso, non vexo a necesidade de introducir aquí
determinadas cuestións que me parece, cuando menos, discutibles. Partido Socialista. Bueno, pois se o motivo que tuvo vostede para traer este regulamento que non é capaz de defendelo aquí, porque non foi capaz de defendelo, o único que dixo é que vostedes cando estaban no grupo mixto, que tampouco é certo, nunca estuveron no grupo mixto, estuveron no grupo de non adscritos, porque viñan de outro grupo, habíanlle roubado ou se habían apropiado dos votos do BNG e estaban no grupo de non adscritos que xa estuveran en outra ocasión que se habían votado xa do BNG. Pero iso non é o discurso. O discurso aquí é, volvo a repetir o mismo, que eu creín que cando falaba do artigo número 3 que iba a repetir o artigo da Constitución, pero non, o único que se dedicou foi a decir, porque yo cando estuve aquí me dijeron, o señor secretario asentou ca cabeza sin estar diante, co cal, non me interrumpa usted a mí, vale? Usted non me interrumpa que estou no uso da miña palabra, así que faga favor, vale? Entonces, nós volvemos a repetir o mismo, o sea, a quen non lle guste a intervención do Partido Socialista, pois nós estamos en todo o noso dereito de manifestar o noso pensamento e o que pensamos deste regulamento e volvemos a decir o mismo. Nós creemos que esta é unha forma velada de prohibir o uso das dúas linguas. Unha forma velada, porque, efectivamente, dígame usted como pode usted solucionar que chamen a un contestador automático e que solamente lle contesten en galego. Como se soluciona iso? Cales son as dúas linguas que teñen a liberdade de falar? O sea, chama unha persona que non sabe falar galego ou que non é galega e non pode falar co Concello de Muros porque non entende. Entón, que coller o coche e vir aquí. E iso recorta moitas posibilidades para o Concello de Muros porque nós non creemos que deba ser así. Creemos, e é verdad que trouxemos aquí un regulamento e en ningún punto dese regulamento, se non traería usted, se o puxera e leería aquí, pero non é certo tampouco, pero claro, é moi fácil falar sin papeles diante, en ningún sitio dese regulamento poñía que non se podería falar o galego, todo o contrario. E volvo a repetir, a defensa do galego non é, o galego non ten dono, o galego é de todos os galegos e todos temos a obrigación de defendelo e defendémolo. O que pasa é que non se pode pasar dun extremo a outro, de ninguna maneira. E volvo a repetir, o sistema a normalizadora lingüística puxémola nós, o Partido Socialista. Non puxo nin vostede, nin o Partido Popular, nin os do BNG que queren ser agora socialistas, según dixo Manolo. Entonces, nós non estamos de acordo con isto e moitísimo menos, estamos de acordo que para que o Concello de Muros colabore en actividades comunitarias, culturais, deportivas e divulgativas organizadas por outras entidades, será requisito que estas se desenvolvan en xeral en galego. Non estamos de acordo con eso, señora alcaldesa. Nós queremos que a xente que chega aquí que teña a liberdade de falar como quere. E usted di que é verdad, pero, sin embargo, por escrito non o pon. Iso non o pon outra cousa distinta. Vale, entonces, volvo a decir o mismo, e, por certo, o informe de secretaría di unha cousa e despois ao final conclúe outra. Pero non nos vamos a meter aí porque se se olvidou de falar da Constitución, da norma fundamental do Estado español, pois non se lle pode pedir máis, claro. Entonces, volvemos a recalcar que desde o Partido Socialista o que queremos é que non se proíba falar a xente como queira, independentemente de que se defenda o noso o galego, porque é a nosa cultura e a nosa identidade, sin ninguna dúbida, vale? Non queremos que no Concello de Muros chegue calquera e se discrimine ou que non se poda relacionar o Concello, tal como pon vostede aquí, porque non se mandan os documentos en galego. E pedimos que os documentos que salen do Concello, que efectivamente, se pode ser, que salen nas dúas linguas. Nada máis. Rematou. Sí. Ben, quería transmitir un problema que tuve fai un tempo atrás con este Concello, que foi que nunha chamada
saltou o contestador e fun atendido no castelán, o cal velou o meu dereito a ser atendido na miña lingua, no galego, recoñecido na Lei de Normalización Lingüística, no Estatuto de Autonomía e en outras normas vixentes. Vale. Quitando eso, alegrámonos de que con esta normativa se vai a solucionar ese problema. Tamén quero convidar a todos os concelleiros a que na hora de redactar as súas mocións, os seus documentos, fagan uso do Servicio de Normalización do Concello, que seguramente non ten ningún problema en corrixir os seus textos e os problemas de escritura que podan ter nesta lingua, que debemos de fomentar entre todos, que non é ninguna deshonra non controlala e que debemos de procurar darlle a dignidade que se merece a nosa lingua, non é tratala como se debe de tratar. Nada máis. Bueno, o artigo 10.10 ten a mesma particularidade que o que lle leín antes a portavoz do Partido Socialista. Ten un en xeral que ten o mesmo significado que no caso anterior. Será requisito que se desenvolvan en xeral en lingua galega. Eu creo que non estamos nunha clase que non fará falta que explique o que significa aí ese en xeral. Insisto en que en ningún momento se vai a prohibir que se celebren actividades porque estén en lingua castelán, se lle vai a prohibir a ningún cidadán ou cidadá que se exprese en lingua castelán. Pode o facer na lingua que queira, non como en determinada época que si se prohibía. O motivo que nos move a nós a traer esta proposta é adaptar o regulamento que había neste Concello ás normativa que saiu posteriormente á súa aprobación. Como dixen, aprobouse no 2001 este regulamento, por certo, naquela ocasión por unanimidade. O Servicio de Normalización Lingüística é do 2003, entón hai normativa posterior que fai convinte que se adapte este regulamento. Unha cousa é que se estea facendo, outra cousa é que este recollido e contemplado xa no regulamento. Nos parece importante que estea recollido e contemplado no regulamento, e isto é o que se trae aquí. Creo que estaba explicado na proposta que vos mandamos, por certo, documentación que tendes dende o xoves da semana pasada, cando se convocaron as comisións informativas, non dende o martes. Pasamos a votar. Votos a favor da modificación da proposta? Votos en contra? Abstencións? Gracias. Bueno, seguinte punto da orden do día e o punto cuarto, ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local do 4 de febreiro de 2016 de aprobación da modificación do proxecto mellora das infraestructuras hidráulicas en Arrocha, parroquia de Serres, incluído no POS 2016. Podelo explicar, Quintela, por favor. Señora Alcaldesa, un minuto. Eu quero poñer de manifesto que non temos a Xunta de Goberno. Como vamos a falar dela si non temos? A miña non temos non solo, pero a vos mandamos, tendes a Xunta de Goberno? Non. Entón, como vamos a ter así non temos a Xunta de Goberno? Entre as que están non a temos. Ai, Dios mío. Temos a de 15 de xaneiro. Están as de xaneiro, non estamos de É que non febreiro. está, entón como traemos isto se non temos a Xunta de Goberno? Na comisión informativa. A ver, isto foi tratado na comisión informativa, Pero non nos deron a Xunta de Goberno, pero creemos que viría, lóxicamente, se se trae este punto, terá que vir ao pleno. Bueno, pues isto foi tratado na comisión informativa, a verdade é que eu non me dei conta de que non tiñades a acta desa Xunta de Goberno e como na comisión informativa non xurdiu ningunha dúda nin problema, pois non, nin me parei a pensar no Nos asunto. pode atraer e levámola. Pero témola que ler. Claro, pero agora tela por aí a man. Non sei, non, agora non podemos ter na REM. E entón, como E facemos agora con non isto? podemos traela. Non, pero non.
A ver, o que se acordou na Xunta de Goberno local foi modificar o proxecto, algo que se explicou na comisión informativa e que vai a explicar Quintela. Pero nos queremos saber que día porque é unha ratificación dunha xunta de goberno local, señora alcaldesa. Vale. Entón queremos Estoulle dicindo que lle pero vai a queremos explicar... saber os antecedentes do acordo, que non os temos. Está na proposta. No, na proposta non temos os antecedentes do acordo. Non está. Eu non os vexo. En fin, leo a proposta, señora. Sí, explique, por favor. Visto o requerimento da Deputación da Coruña de 28 de xaneiro de 2016 en relación á solicitude de subvención feita polo Concello de Muros ao abeiro do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de 2016 para a execución do proxecto denominado Mellora de Infraestructuras Hidráulicas en Arrochas Serres, aprobado polo Pleno da Corporación o día 15 de decembro de 2015. Aí iso está mal. Tamén. A Xunta de Goberno local, celebrada o 4 de febreiro de 2016, acordou aprobar a modificación do proxecto Mellora de Infraestructuras Hidráulicas en Arrochas Serres para adaptalo ao requerimento feito pola Deputación da Coruña o día 28 de xaneiro de 2016, a efectos de ser beneficiario da subvención do POS de 2016. Ratificar este acordo no seguinte pleno da Corporación. Propoño ao Pleno a ratificación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno local do 4 de febreiro de 2016 que acorda aprobar a modificación do proxecto Mellora de Infraestructuras Hidráulicas en Arrochas Serres para adaptalo ao requerimento feito pola Deputación da Coruña o día 28 de xaneiro de 2016 a efectos de ser beneficiario da subvención do POS 2016. Esa é a proposta onde indica onde se aprobou o órgano que aprobou a modificación, que agora explico. Remitido o proxecto á Deputación para incluílo no plan de obras de servicios de 2016, o 28 de xaneiro, como xa leín e indiquei, se recibe comunicación da Deputación onde nos requiren a modificación do proxecto, baseándose fundamentalmente en que había un capítulo e unha serie de partidas que eles consideraban non subvencionables e que deberíamos suprimir do proxecto. Feita a modificación, a comunicación daba un plazo de 10 días para aprobar o modificado, o cal se aprobou na Xunta de Goberno local para traer ao seguinte pleno para ratificar o acordo da Xunta de Goberno. Sin máis. Partido Popular, intervencións. A nos parecenos suficiente a documentación, aquí está reflexado cal foi o acordo que se adoptou na Xunta de Goberno, as explicacións feitas polo que dou o concelleiro na comisión parecenos suficientes, non entendemos moi ben o porqué dese requerimento da Diputación, pero bueno, son cousas que o técnico que vería o proxecto considerou que se veía de facer así e non temos ningún inconveniente. Vale. Partido Socialista. Nos non imos a votar nada que non teñamos na man, que non podamos ler. O sea, nos, por arte de magia, non sabemos o que pon, porque aquí di, visto o requerimento da Deputación da Coruña. Que di o requerimento da Deputación de Coruña? Non o temos. En relación á solicitud de subvención feita polo Concello de Muros ao abeiro do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios. Non sabemos o que di ese requerimento porque non está aquí. Esa é a transparencia do Concello de Muros, que chegamos ao punto de que temos unha proposta da alcaldía para ratificar un acordo dunha xunta de goberno local sin documentación, sin ninguna documentación. Que vote a favor quen queira, pero nós, como mínimo e como exercicio de responsabilidade, non vamos a votar algo que non nos dan e que non temos aquí. O sea, o único que temos é unha copia da proposta e unha copia de unhas partidas de un proxecto. Que é o que pide a Diputación? Non o sabemos, porque non o temos. En que se basa a Xunta de Goberno local para aprobar a modificación? Tampouco sabemos, porque tampouco non o poñen. O normal sería que se non traen a Xunta de Goberno, que non sei por que non a traen, porque traen a Xunta de Goberno casualmente, que casualidade, traen a do 15 de xaneiro, traen a do 8 de xaneiro, traen a do 25 de xaneiro e non traen máis. Casualmente, a que van ratificar no pleno non a traen. Terán algún motivo ou non o sei, pero eu creo que se somos todos un poquinho responsables non podemos aprobar nada que non coñezamos. E agora mesmo aquí, o único punto que pon, que podían pon na proposta, podía ser máis amplia, explicar o que pedía a Diputación, o que dio o informe do técnico, o que se acordou, e entón, sin embargo, non pon nada, o único que di que van a aprobar a modificación do proxecto, que non sabemos
cal é a modificación do proxecto, porque outro día na comisión informativa costoulle un triunfo e ao final non foi capaz de explicar o concelleiro de obras de que cal era, porque decía que o único que é que o que nos explicou ali en aquel momento, se eu recordo ben, explicou que había que a Diputación había sacado unha partida eléctrica que decía que non se podía incluir, e esa partida eléctrica que era de 4.000 ou 6.000, non sabía o número exacto tampouco, porque tampouco tiña os papeles, aquí tampouco están, e entón non sabía canto era a partida. E entón dixo, sacamos eso, porque a Diputación di que a parte eléctrica non entra, e eu preguntei que como se susanou eso, que se puxo en esos 4.000 euros en que se invertiron. E a contestación do concelleiro, se mal non recordo, foi que non se invertiu en nada máis, que se asustaron os números. Seguimos sin saber nada, entón nos dixemos, supuxemos, cando cheguemos ao pleno, daránnos o resto da documentación, porque tampouco nos deron na comisión informativa esa xunta de goberno, e veremos de que estamos falando, pero aquí chegamos outra vez sin documentación. Algún motivo haberá, xo veremos no próximo pleno, se teñen a ben traer esa xunta de goberno ou se lle esquece e non a traen. E un dos motivos que tamén nos enteramos na comisión informativa foi que os proxectos do POS encargáronse fora do Concello, o sea, a xente de fora, non se fixo, ao principio, aquí o Partido Socialista criticábanos porque tiñamos un arquitecto que non era do Concello, e eles dixeron que había que respetar os funcionarios e que tiña que facelo o proxecto. Bueno, pois como non nos enteramos non vimos ningún contrato de momento hasta ahora non o vimos. Vemos que ahora este proxecto firmou Rebeca Ferreiro Núñez, que nós que sepamos non é traballadora do Concello, e tampouco sabemos canto costou o proxecto. Preguntámoslo na comisión informativa e díganos que a señora alcaldesa non sabía e el tampouco sabía. Non sabemos como se lle encargou, non sabemos se se sacou o concurso, se se pediron máis ofertas, se se lle fixo así vienes tú, non sabemos nada máis. Entonces, que nos digan agora, que cheguemos a un punto no Concello de Muros, que nos digan ides a votar unha cousa que non vedes, Santo Tomás, unha vez e nada máis. Nós non imos a votar nada que non coñezamos, sin persuicio de que se nos dan a documentación, como lle decía eu, se van a pola esa acta da Xunta do Goberno e nos permiten leer, seguramente, o mellor, pois aí se explicarase todo, pois non temos ningún problema. Ahora, sin leelo, porque por ciencia infusa non o vamos a votar. Vale. Acabou? De momento, sí. Moi ben. Benega? Ben, na comisión informativa falamos desta cuestión, quedou bastante claro que eran as modificacións, consideramos que é unha cuestión de trámite e que é unha cuestión bastante importante o tema de que se aproben as axudas do POS como para andar metendo trabas, non? Pero aquí parece que hai que andar metendo trabas a todo e poñendo trancos a todo. E máis quen apela á responsabilidade dos concelleiros. Eu tamén apelo á responsabilidade dos concelleiros de que non deixen pasar a posibilidade de solucionar este problema do POS, e apelo tamén á responsabilidade da portavoz municipal do PSOE, que asuma a responsabilidade de que un goberno tan inoperativo e tan cativo que temos, según as súas palabras, pois que asumas que a responsabilidade é únicamente túa, ni siquiera dos teus compañeiros, e que dimitas como portavoz municipal e como concelleira do PSOE, porque que haxe este goberno é culpa túa, non é culpa de ninguén máis. Bueno, todos os votos das urnas non os puxen eu, vale? Segunda intervención, Partido Popular. A nós parecenos suficiente, insisto, creo que aquí se reflexa claramente o que acordou a Xunta de Goberno, as explicacións que dou o concelleiro parecenos adecuadas e suficientes e vamos a votar a favor. Partido Socialista, segunda intervención. Pois nós volvemos a reiterar o mismo, que nos parece moi ben que haxe xente que vote con os ollos pechados e que o único que pedimos é poder ver a documentación, iso é o único que estamos pedindo. E con respecto á manifestación do representante do BNG, pois, bueno, é un rapaz que acaba de chegar que non sabe moi ben como vai a política de Muros de momento e que pide a dimisión porque queremos ler os papeles. E eu me parece que é un dereito que temos, o sea, temos o dereito de que se nos traen algo pleno que non nos dan a documentación, pedila. Se por eso hai que dimitir, pois Manolo, pois haberá que dimitir, pero entonces apaga e vámonos. Se temos que votar a cegas
Eu non creo que eso sea así, e bueno, é a túa opinión de que debo dimitir eu xa sei que non vos gusto moito, pero a mí votou o pobo de Muros. E estou aquí defendendo eses votos e a miña responsabilidade. E, por certo, votoume máis a min que a ti, vale? E que de que este goberno este aí, é certo, tes toda a razón do mundo, que é culpa, pero non miña, porque me parece unha falta de respeto para os meus compañeiros, vale? Os meus compañeiros teñen tanta credibilidade como teño eu, e seguramente máis que tú. É máis máis. Vale? É máis máis. E tamén os votaron, vale? Entonces, se faz o favor, falta de respeto, as mínimas. E nada máis, volvemos a repetir o mismo, que nós non queremos atrancar e non queremos que non se aprobe o POS, ni moitísimo menos, porque recordo que votamos a favor o POS, pero o que si queremos é que esa transparencia que tanto presume vostede, que polo menos que nos entregue a documentación, que é a primeira vez na historia do Concello de Muros que se vai a votar algo sin ver a Xunta de Goberno. Rematou. Sí? Segunda intervención. Por alusións, eu pedín a tua dimisión, Caridad, non porque non podas ler os papeles, sino porque ti recoñeceches públicamente que cometiches un erro poñendo este goberno. Sí. Onde está? O político, cando comete un erro, asume, dimite, sin máis. Fora diso, ou debería dimitir, por dignidade. Fora diso, con respecto ao punto en cuestión, non temos nada máis que engadir. Bueno, vamos a ver. Veñen a este pleno as actas das xuntas de goberno do mes de xaneiro. Aquí estamos falando dun acordo tomado nunha xunta de goberno do mes de febreiro. Ese é o único motivo polo que non está esta acta desta xunta de goberno aquí e non me interrumpa. Sigo. Di que se enteraron na comisión informativa, supoño que se refire á comisión informativa que tivemos este luns, de que encargamos os proxectos fora do Concello. Bueno, pois isto di moito do traballo que fai dende a oposición. Porque resulta que ese proxecto non veu a esta comisión informativa. Ese proxecto foi a comisión informativa anterior ao pleno no que se aprobaron os proxectos do POS. Por lo tanto, tivo ese proxecto a súa disposición se o quiso ver. Dende unha semana antes do pleno, porque nós si temos vido, cando estábamos na oposición, as sesións plenarias sin ter documentación, pero agora teñen desde o xoves anterior cando se convocan as comisións informativas. Entón, no pleno que se aprobou o POS, unha semana antes tivo a súa disposición ese proxecto. En este pleno, unha semana antes, dende o xoves, volveu a ter a súa disposición o proxecto modificado. O acordo está perfectamente recollido na proposta, aprobar a modificación. E tivo a súa disposición os dous proxectos, que os puido comparar. Por se iso fora pouco, na comisión informativa, o concelleiro de Obras e Medio Ambiente explicoulle perfectamente en que consistían eses cambios. E a cuestión non é que el non fora capaz de explicarlo, a cuestión é que vostede non foi capaz de entendelo, que cambia moito, que cambia moito. A Diputación considerou que había que modificar o proxecto, nós tampouco entendemos que haxa que facer esa modificación, pero a Diputación así o exixe, e, polo tanto, contactamos coa persoa que efectivamente fixe este proxecto, que é unha persoa de fora do Concello, porque as dificultades técnicas deste proxecto en concreto, que é o bombeo da Rocha, non nas podía afrontar o aparellador municipal, e el mesmo pideu que o fixera unha persoa de fora. É o único proxecto. Os outros os fixo o aparellador municipal. E nada máis, porque creo que xa está ben. Vamos a votar. Votos a favor? Abstencións? En contra? Bueno. O punto número 5 é declaración da caducidade do procedimento de declaración de nulidade do edicto de corrección de erros do documento de aprobación do PSON e inicio dun novo procedimento. Casi parece un trabalinguas isto. Bueno, a ver, resumindo, o que traemos aquí é declarar a nulidade de un edicto e a aprobación de un novo procedimento, perdón, a nulidade non, o procedimento para a nulidade do edicto e o inicio de un novo procedimento. A cuestión é que en este Concello, na corporación, nun pleno deste Concello, se aprobou no seu momento, se adoptou un acordo
para corrixir erros que había no PSON, eso se remitiu á Xunta Consellería, a Consellería considerou que aquilo non eran erros, que era unha modificación do PSON, se publicou no BOP un edicto dicindo que estaban corrixidos eses erros, e a Consellería, como decía, considera que non é unha corrección de erros, senón que é unha modificación puntual. Que significa iso? Que houbo un edicto, un anuncio no BOP de algo que realmente non pasou, dunha corrección de erros que realmente non hai. Entón, había que anular ese edicto e iniciouse o procedemento concretamente a raíz de un acordo plenario ese edicto publicouse en marzo de 2013, non teño aquí a data de cando se levou anteriormente a pleno o acordo para iniciar o procedemento, publicouse o edicto en marzo de 2013, o 26 de xaneiro, efectivamente. O 26 de xaneiro se trouxo a este pleno, o 26 de xaneiro de 2015, se trouxo a este pleno o acordo plenario para iniciar o procedemento. E o 18 de marzo o Consello Consultivo devolve a este Concello o expediente requerindo unha serie de actuacións, dicindo que había que facer unha serie de actuacións. Entón, a cuestión é que houve un edicto aí de unha corrección de erros que non había tal corrección de erros, hai que anular ese edicto, e a cuestión é que se iniciou o procedemento anteriormente, pero está caducado ese procedemento, entón o que procedemos é a declarar nulo ese procedemento e iniciar un novo procedemento. É un pouco lioso, non sei se me entendeu ben, porque é un pouco lioso. Intervencións, Partido Popular. Bueno, nós somos conscientes de que isto é unha herdanza desas que deixaron os magníficos asesores do goberno do PSOE, pero tamén Nada máis? Vale. Contestolle logo. Partido Socialista? Vamos a ver. Nos na Comisión Informativa xa apuntamos que non creemos que a anulación ou de un edicto que está mal publicado sea motivo para traer o pleno da corporación, pero creemos que simplemente é unha forma de encher papel. Pero as alusións da señora Inés Monteagudo, pois voulle dicir que efectivamente esos maravillosos asesores que tuvemos aquí, gracias a eles, e o traballo deles, e isto creo que foi unha cousa que levamos un montón de veces ao pleno, porque había 50 opinións distintas pola secretaria xeral de Urbanismo da Xunta de Galicia, porque o PSON de Muros, aprobado polo Partido Popular, con un montón de defectos, pero un montón deles, e con un montón de problemas para os veciños, desde a Oficina Urbanística que creou o Partido Socialista e que volveríamos a crear hoxe, pois arrancháronse os que se puderon, porque non sei se vostede o sabe, pero os redactores do plan e os encargados de aprobar o PSON son moi reacios a cambiar siquiera unha coma. Reacios, pero moi reacios. Por qué? Porque iso vai pasando por un montón de consellerías que teñen que asignar os seus informes e a aprobación do PSON é unha cousa moi complicada, moi longa e moi costosa. Hoxe en día eu creo que non sería moi difícil poder aprobar un PSON porque, primeiramente, porque non hai disponibilidade económica para cometer semexante documento. Entonces, como o documento está como está e como os veciños había un chorreo de xente que pasaba por este concello, pois medio acordamos ca Xunta de Galicia de a ver cales eran os problemas que, entre comillas, se podían solucionar, porque o que non podía ser de ninguna maneira para solucionar as metiduras de pata que deixou o Partido Popular no Concello de Muros era dicirlle a xente que chega aquí pedindo que, por exemplo, que nun plano aparece un camiño polo medio dunha propiedade privada, sin ter sentido,
Cal é a legalidade? A legalidade estricta é que hai que modificar o pexón. Iso é a única forma de modificalo. Bien, entonces, si nos acollemos a que o pexón adolece de un montón de erros, pois hubo cousas que sí se modificaron, outras que non hubo maneira, vale? Pero hubo algunha que sí se modificou por eses informes e por eses traballos que se fixeron aquí na Oficina Urbanística de Muros. Tamén lle vou recordar que na Oficina Urbanística de Muros levamos moitos anos con un problema heredado tamén heredado, vale? E era a legalidade e a defensa da Casa dos Veciños de Esteiro de edificios actuales, que se lle dou a licencia e firmou na Caridad González Arviño, gracias á Oficina Urbanística de Muros, porque nunca tuveron licencia ni licencia de primeira ocupación. E tamén lle vou recordar que esa Oficina Urbanística presentou en Madrid, en Medio Ambiente, a solicitude da modificación da lei da línea de costas, que é un problema moi importante para todos os pueblos costeiros, e de 14 solicitudes que se aprobaron, 5 foron en Muros. O sea que me parece que cando botamos a lengua a facer temos que controlar un pouquiño e saber o que se fixo. O que pasa é que falamos en plan populista, es que yo oí por la calle, pero hai que estar aquí e miralo. E pregúntelle a señora alcaldesa, que lle acaba de preguntar, se se aprobou algunha, se hai, preguntoulle mal, non hai ninguna licencia aprobada publicada en ese edicto de erros, pero anteriores en outros expedientes sí as hai, utilizando esa salida, vamos decir, ese artifuxio para poder legalizar as cousas que eran moi cantosas. Unha línea que pon na letra que ten que ir por non sei onde e logo se pinta por outro lado, eso nos considerábamos que era un erro e tamén considerábamos que os veciños de Muros tiñan todo o dereito a que desde aquí se traballara para poder solucionar ese problema. Algún sí se solucionou, outros non fomos capaces porque bueno, polo que volvo a repetir, porque o pexón é un documento moi solemne que a lei di que hasta que pasen 4 anos e haxa novas necesidades, este moi justificado, non se pode abrir ese pexón. E, dende logo, para un particular é imposible, porque o equipo que forma, o equipo necesario para confeccionar un pexón non está á altura dos veciños. O sea que pareceme ben que se anule ese edicto e, por certo, ese edicto publicouse porque, dispós de moitas instruccións desde a Xunta de Galicia, chegouse á conclusión de que había que facelo así, pero como a marea sube e baixa, pois uns días viñan uns, outros días viñan outros, e un pensaba de unha maneira e outro de outra. Pero que hai que anular o edicto? Sí, sin ninguna dúbida. Que se traballou para favorecer os veciños de Muros? Tamén, sin ninguna dúbida. Non foi ningún capricho de levarlle a Xunta de Galicia a decirlle podemos solucionar este problema dos veciños dicindo que é un erro. Non foi un capricho, nin foi unha forma de descoñecemento. Foi precisamente un intento de solucionar. E algo si se solucionou. Venega. Ben, entendemos que non vamos ponerse aquí a discutir sobre o pexón, tampouco non é o momento. Aquí do que se fala é de que caducou o tempo para declarar a nulidade dun edicto que, según dixo o organismo competente, prescindía total e absolutamente do procedemento legalmente establecido conforme ao artigo correspondente. Creo que é unha cuestión pura de trámite. Na comisión informativa, o señor secretario, que é o funcionario máis legitimidade para informar sobre a legalidade neste Concello, nos dixo que a mellor forma de resolverlo era tendo o pleno, traese o pleno, nos aprobaremos, votaremos a favor e non hai moito máis que añadir sobre este tema. Que eu saiba, non se outorgou ningunha licencia amparada nesa corrección de erros, que eu saiba, non teño constancia de ningunha, nin durante o noso, nin nestes 8 meses que nos levamos aquí, nin eu teño constancia de ningunha anterior amparada nesta corrección de erros, licencia urbanística. Non sei se houve ou non, eu desde logo non teño constancia de ningunha. Efectivamente, comentou xa na comisión informativa que non era necesario traelo a pleno. Como ben dixo o portavoz do BNG, o secretario informou na propia comisión informativa que era necesario traelo a pleno, o mirou, o consultou e, de feito, buscou incluso
xurisprudencia de outros casos nos que había, cosas parecidas que tamén había que traelo a pleno. Non é só opinión miña ou do secretario. En calquera caso, si igual está dicindo que vostede no seu momento cando decidiu traelo a pleno tamén era por encher un acta, porque vostede o trouxo a pleno exactamente o mesmo, dei a data antes e era o 26 de xaneiro de 2015. Entón, que pasa? Daquela era necesario traela a pleno e agora non? Ou daquela vostede quería encher papel? Nós non temos ningunha necesidade de encher papel, que había asuntos abondos para traer, e se non nos hai, porque non son asuntos de vir a pleno, acabamos antes e listo, non hai ningún problema. Segunda intervención. Non teño nós non temos ningunha dúbida de que o seu traballo, señora González, fose coa intención de mellorar os veciños. O que criticamos é o asesoramento que tiña, que non, evidentemente, en este caso non foi o correcto nin o adecuado. Unha vez feita aclarada a cuestión que lle preguntábamos, non temos moito máis que decir ao respecto. Partido Socialista. A opinión súa, usted non coñecía para nada, nin coñece polo miúdo os informes que facían os asesores do Concello de Muros, pero non me extraña nada que vostede opine eso cando acaba de votar unha cousa sin ter papeles na man. Vale, esa é a súa responsabilidade. De todas formas, señora alcaldesa, con respecto a isto, pareceme ben que se solucione este problema e que se inicie un novo procedimento, que se declare a caducidade e se inicie un novo procedimento para anular este dito. O problema de todo isto é que eso non nos vai a levar, por desgracia, e tal como está o Concello ahora mismo, non nos vai a levar a poder solucionar os problemas que se intentaban solucionar. Porque non creo eu que despois de anular este dito teñamos algún medio para solucionar, e vostede sabe e é coñecedora, porque eu acórdome de que a súa pregunta iba casi sempre en este tema por un problema que había de que nós queríamos tratar como erros e que se lle explicou en moitas ocasións, e nós queremos ver como van a solucionar entonces ese problema. Ojalá se solucione. Vale. Venega. Non temos máis que engadir. Bueno, pois eu tampouco teño nada máis que engadir. Hai que anular o edicto, este procedimento caducou, vamos a votar a caducidade do procedimento para poder iniciar un procedimento novo. Votos a favor? Abstencións? Bueno, o seguinte punto é o punto número 6, aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito. Tono, queres explicarte isto? Toma, eso. Visto o informe de intervención de onde consta que en aplicación do artigo 6.2 do Real Decreto 500.990 de 20 de abril o recoñecemento de obrigas correspondentes a exercicios anteriores que, por calquera causa, non o tiveran sido naquel ao que correspondían a competencia do Pleno da Corporación e que neste caso concreto é posible a súa reelección. Na atención exposto, propoño ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o recoñecemento de créditos relacionados no documento asunto correspondentes a exercicios anteriores. Segundo, aplicar con cargo ao presuposto 2016 os créditos relacionados no documento asunto. Son facturas das que non había partida ou estaba esgotada. Son facturas que non se puderon ou non se pudo comprobar nun momento determinado pois o control formal. Hai dous tipos de control, un control formal, o que a factura veña ben, con falla de pedido, pero si se comprobou o control material. É dicir, que había, os suministros estaban feitos e todo estaba en condicións, con conformidade dos responsables de cada un
Temos dudas. Non. Vale. Partido Popular. Bueno, en 8 meses é a segunda vez que recurrimos a este mecanismo que é de carácter excepcional para pago de débedas e polo que podemos comprobar na relación de gasto, excepto algunha factura da luz correspondente ao mes de marzo do 2015, os demais son todas facturas correspondentes a este mandato. Como indicamos xa en outra ocasión, entendemos que isto é un mecanismo excepcional que non se pode converter na forma habitual de pago, entre outras cousas, porque aos membros da corporación, como pudemos comprobar na Comisión de Facenda do pasado luns, non nos queda claro a que corresponden exactamente eses subministros, xa que de algunha das facturas que se pediu, ni siquiera o propio equipo de goberno supo decir con que se correspondía. Nós non esperamos que se sepan todas as facturas ou suministros que se fan ao Concello, pero esperamos que se as traen a través dun mecanismo excepcional, polo menos o concelleiro ou a señora alcaldesa teñan unha idea de que é o que traen a aprobar. Aínda así, e dado que confiamos plenamente nos servicios administrativos deste Concello e consideramos de xusticia que os proveedores cobren polos servicios, anunciamos o noso voto a favor. Partido Socialista. Bueno, nós, por suposto, tamén vamos a votar a favor porque somos partidarios de que o que se gasta hai que pagalo, independentemente de que efectivamente este é un toto revoluto e con respecto ás facturas, xo dixemos na comisión informativa, xo puxemos de manifesto que carecen dun montón de cousas, carecían, porque nós protestamos na comisión informativa de que non tiña o comprobado conforme do encargado e ora nas copias xa o traen. Polo menos valeu para que o puxeran, pero cando se trouxeron a comisión informativa non viña. E eu recordo que dixen aquí, e usted acordarase que dixen, bueno, ahora cando nos mandes a ver se non ven co aprobado e conforme, e veñen co aprobado e conforme. Bueno, polo menos valeu para eso, algún outra folla aparte, pero bueno, cando teñen, seguramente de que se comprou e eu non teño ninguna dúbida de que foi material para a brigada ou material que fixe falta para o Concello. O único que sí pregunto, porque xa preguntamos en outras ocasións, e creo que foi no último pleno, aquí tamén ven unha factura de Helvetia, que é da compañía de seguros, e é unha factura de 8.000 e pico de euros. Lévanse pagados, da vez pasada, cando nos preguntamos, había unha factura, eu creo que en total, os seguros, había sobre 20.000 ou 30.000 euros, e ora traese unha de 8.000 e pico de euros. A nosa pregunta foi, e volve a ser a mesma, si se están pagando os seguros sin volver a pedir un novo presuposto, porque ven ser a mesma compañía, daquela habíamos sacado un concurso e habíamos pedido ofertas a todas as compañías da plaza, polo menos para conseguir deixar os cartos no Concello de Muros, e vemos que se están renovando os seguros sin facer nada máis, sin pedir novos presupostos, e como sabemos o mundo dos seguros é moi fluctuante e non nos parece ben que se este pagando sin pedir novo presuposto, a menos que vostedes nos digan que pediron outro presuposto, que volveron a pedir ofertas e que o máis barato que foi outra vez o de Helvetia. Pero extrañanos moito que eso se fixera porque non se convocou a mesa. Entonces, eso sí que o queremos preguntar. E tamén queremos preguntar sobre estas facturas cal é o criterio de por que ahora se están levando, se está a arreglar os coches fora do Concello. O sea, nós éramos partidarios de como esa campaña que se fixera, non sei se foi polos empresarios de marca no teu Concello, e agora a norma deste Concello, a nova norma é de contratar xente de fora, levar os coches a arreglar a noia, comprar o gasoil en non sei onde e todo eso. Entonces, aquí tamén hai algo deso e aproveitamos e preguntamos por eso. Pero, de todas formas, que sepa que unha vez dado a orden de pago e gastado os cartos, lóxicamente, non somos partidarios de que se lle pague. Venega. Ben, como xa dixemos da outra vez que se trouxera un pleno unha aprobación extraordinaria de crédito, nós queremos
que fagades todos os esforzos posibles para pagar dentro dos prazos legais os proveedores, non? Porque sería unha boa forma de axudar os autónomos e os pequenos empresarios que colaboran co Concello, non? Que teñen relacións comerciais e que teñen dereito a que se lle fagan os pagos en tempo e forma. Entendemos que isto sirve para eso un pouco, en gran medida. As facturas de gas natural igual nos daba igual que non nos pagarades ainda, non teña maior prisa, pero estamos a favor de aprobar. Segunda intervención. Non temos máis que comentar. No, Partido Socialista, segunda intervención, BNG, segunda intervención, no. Bueno, de gas natural hai que pagar as persoas nos cortan a luz. E se nos cortan a luz pode ser un problema grave. Bueno, nada, decir que hai, como xa apuntaba o concelleiro de Facenda, hai facturas que están sin pagar porque xa non había consignación nas partidas no seu momento e hai algunha outra que efectivamente hai algunha disfunción e lles faltaba ou ben a folla de pedido ou ben o albarán e non é que non as houbera, é que estaban en obras no Departamento de Obras, por eso apareceron agora. Entón, bueno, faremos fincapé cos servicios de tesourería e intervención para que haxa maior coordinación co resto de servicios para que non acontezan estas cousas, que eso minimizaría ademais o ter que acudir a este método para aprobar as facturas. Con respecto a que se arreglen os coches fora do Concello e se mande a xente para fora, é que son coches que están en garantía e teñen que ir ao servicio oficial porque ten que ser ali en Noia. Esa é a única razón, e son os coches, por certo, que se compraron no seu mandato. Se o servicio está ali, para non perder a garantía, hai que ir ali. Os demais se arreglan, se eu saiba, en este Concello. Non sei que coches son, porque En non este coincidían as Concello. matrículas, señora Alcaldesa. Esa é a explicación. E do resto, pois, efectivamente, todos os servicios e facturas está comprobado que está ou ben suministrado ou ben feito o traballo. Creemos que esta xente ten que cobrar, entón nos parecía importante traelo. En intervención tiñan todo isto comprobado e traballado e nos pareceu que había que traelos. Así que vamos a votar. Votos a favor? Pero yo creo que non votamos ninguno. Espera, que eu tengo razón. E vámonos co punto 7, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular con motivo do Día Internacional da Muller. E a presidencia concede permiso, vai ler a miña compañeira. Sí, sin problema. Bueno, antes de empezar, pedir perdón pola miña voz, porque si xa habitualmente é grave, hoxe que estou acatarrada é un pouquiño máis. Bueno, a moción é con motivo do Día Internacional da Muller. Exposición de motivos. A igualdade entre mulleres e homes é un principio xurídico universal e así aparece recollido en numerosos textos normativos. Na Constitución española, que recolle no seu artigo 14 que a poboación española é igual ante a lei sen que poda prevalecer discriminación algunha por razón de nacemento, raza, sexo, religión, opinión ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. E o artigo 9.2 sinala que son os poderes públicos os que deben promover as condicións para que a liberdade e a igualdade das persoas e dos grupos nos que se integren sexan reais e efectivas, remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitar a participación de toda a cidadanía na vida política, económica, cultural e social. No Tratado da Comunidade Europea recoñece a igualdade entre mulleres e homes como un dereito de alcance transversal a todo o ordenamento e políticas da Comunidade Europea, artigos 2 e 3. E indícase que a Unión combaterá a exclusión social e a discriminación e fomentará a igualdade entre mulleres e homes. Esta previsión dá maior alcance ao principio de transversalidade e obriga a introducilo en todas as políticas públicas, o que comprende todos os ámbitos de actuación, segundo recollido na Carta dos Dereitos Fundamentais da Unión Europea, que tamén establece que a igualdade entre mulleres e homes ten que garantirse en todos os ámbitos, artigo 23. En maio de 2011, o Consello da Unión Europea, co fin de reafirmar e apoiar a estreita relación entre a estrategia da Comisión Europea para a igualdade entre mulleres e homes, 2010-2015, e a Estrategia Europea 2020, reafirmou o seu compromiso de cumprir as aparicións da UE en materia de igualdade de trato e de oportunidades entre mulleres e homes, e adoptou o Pacto Europeo pola Igualdade de Xénero, 2011-2020. Neste pacto, o Consello recoñece que a igualdade entre mulleres e homes constitúe un valor fundamental da Unión Europea, e que as políticas de igualdade de xénero son vitais para o crecemento económico, a prosperidade e a competitividade.
A Lei Orgánica 3/2007 do 22 de marzo para a igualdade efectiva de mulleres e homes constitúe o marco normativo nacional para promover o principio de igualdade de trato e oportunidades entre mulleres e homes e fai referencia ao carácter transversal que debe ter a incorporación de igualdade na totalidade das políticas públicas do conxunto do Estado. No ámbito autonómico, a Lei 7/2004 de 16 de xullo galega para a igualdade de mulleres e homes recolle tamén este principio transversal de igualdade de oportunidades no seu artigo 6. En marzo de 2015, a Comisión da Condición Xurídica e Social da Muller de Nacións Unidas, coincidindo coa conmemoración da Beijing máis 20, aprobou unha declaración política que, baixo o lema 50-50 en 2030, aboga pola meta de alcanzar a igualdade de xénero en 15 anos. Na actualidade, todas as institucións nacionais, europeas e internacionais veñen realizando un grande esforzo para garantir o dereito das persoas a non sufrir discriminación por razón de sexo. Este esforzo materialízase fundamentalmente a través de 3 vías de intervención. Unha, o desenvolvemento do principio de igualdade a través de eliminación no ordenamento xurídico das discriminacións por razóns de sexo. 2, as accións positivas, que consisten en medidas específicas de intervención que actúan sobre as barreiras sociais que dificultan a igualdade entre as persoas, co fin de compensar as desigualdades sociais. E 3, o mainstreaming, que lle chaman os pijos, pero é un enfoque transversal de xénero que supón a integración dos obxectivos de igualdade na elaboración e avaliación das políticas públicas. Supón a integración de perspectiva de xénero no conxunto das políticas públicas. O orzamento pode definirse como instrumento a través do cal o Goberno planifica os ingresos e os gastos que se van a realizar no vindeiro exercicio económico e constitúe a ferramenta esencial na que se reflexan as políticas públicas que se van desenvolver e se materializan estas en plans, programas, proxectos ou actuacións concretas dirixidas a satisfacer as necesidades, intereses e expectativas da cidadanía. Os orzamentos sensibles ao xénero ou orzamentos con perspectiva de xénero non son sinónimos de orzamentos diferenciados en programas para homes e para mulleres, senón que responden a unha estrategia para coñecer o impacto que as políticas recollidas nese orzamento teñen sobre mulleres e homes. O obxectivo fundamental é a integración transversal dos asuntos de xénero en todas as políticas, plans e programas que se desenvolvan. Por todo isto exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar o Concello de Muros a ter en conta a perspectiva de xénero na elaboración dos orzamentos municipais do Concello que permita analizar as actuacións que se van desenvolver desde unha perspectiva de xénero, prestando especial atención á situación das mulleres e dos homes en relacións cos programas de gasto. E segundo, instar a Xunta de Galicia, se así o precisa o Concello, a poñer a súa disposición instruccións ou indicacións para ter en conta a perspectiva de xénero na elaboración dos orzamentos. Queredes comentar algo máis? Non, si se entendeu, que xa falei moito. Bueno, intervencións. Partido Socialista. Ninguna. Menega. Ben, estamos totalmente de acordo que a exposición de motivos, se ben tampouco entra moi en profundidade, sigue non, é unha cosa bastante clara, totalmente entendible. Sí que nos parece que o mellor perdeuse unha oportunidade de profundizar un poquinho máis no tema dos acordos, non? Igual buscar algunha medida máis concreto, así. Nos parece, trouxemos unha pequena emenda con un par de puntos que vos paso, por se tedes a ver engadila, e se non, pois tampouco pasa nada. Léola. Entendendo que a cuestión da desigualdade da muller na sociedade actual é un problema integral en todos os ámbitos sociais, propoñemos o seguinte engadido á moción no seu último apartado referente aos acordos cos seguintes puntos. 3. Instar o Concello de Muros a promover a través do CIM e colaborando coas AMPAs e os equipos directivos dos centros de ensino do Concello a creación dun programa de actividades pola igualdade que reforce o traballo educativo dos centros de ensino neste eido. E 4. Instar o Concello de Muros a realizar a través do CIM actividades pola igualdade en todas as parroquias de forma continuada no tempo que axude a concienciar a sociedade da necesidade de avanzar na igualdade real entre homes e mulleres e poñer especial fincapé na concienciación sobre a violencia machista.
Creemos que é un problema grave nesta sociedade, sobre todo o tema da violencia machista, e máis cos últimos casos acontecidos, que un deles nos tocou bastante cerca. Entendemos que é unha forma de que desde o Concello se fagan políticas a prol da igualdade, non máis alá de engadir nos orzamentos, pois que se fagan unhas medidas concretas. Non? Parece-nos que isto sería interesante desenvolvela con profundidade, con rigor, pero unha forma de traballar deste Concello para que vivamos todos unha sociedade máis igualitaria. Non máis. Moi ben. Bueno, de Compromiso por Galicia e dende o Goberno non só nos parece ben a moción, sino que, ademais, dende aquí nos comprometemos, ademais de levar a cabo estes acordos en caso de que se aprobe a moción, que entendo que sí que se vai a aprobar, nos tamén xa anunciamos o noso voto a favor. Nos comprometemos, ademais, a reforzar todos os dispositivos de igualdade existentes ao dispor do Concello para así apostar nunha sociedade libre de todas as manifestacións de violencia contra as mulleres. E tamén a reforzar prioritariamente a sensibilización e formación en igualdade e prevención da violencia de xénero. A maiores, este compromiso vai, independentemente sabe que vai incluído ou non na moción, creo que, bueno, que non nos parece ben solo o que vos poñedes aí, que sí, que nos parece moi ben, pero ademais ese compromiso xa o anunciamos e asumimos directamente. Bueno, máis intervencións? Nos non temos ningún problema en poñerlle esta emenda a nosa moción. Parecenos ben, de feito, nos tiñamos, ao final, nos rogos e preguntas, unha pregunta preparada que viña a colación con isto, que era que nos non sabemos nada do que xa acordamos noutro pleno da prevención das actuacións da prevención de violencia de xénero que se acordaron levar a cabo nos centros educativos. Ben a colación do que di Manu agora, era unha das preguntas que tiñamos. Xa estaba acordado por este pleno. Así que parecenos perfecto. Gracias. Ben, inclúese entón na moción os sí. puntos do BNG. Partido Socialista, intervención? BNG? Non? Parecenos ben. Gracias. Bueno, votamos entón a moción con todos os puntos os que vos tiñades, máis os que apunta o BNG. Vale? Votos a favor da moción? Unanimidade. Bueno, punto número 8 son resolucións de alcaldía. A este pleno veñen as actas das xuntas de goberno do mes de xaneiro, como xa comentaba anteriormente, e os decretos tamén do mes de xaneiro. Mocións de urxencia. Algunha moción de urxencia? Non? E por último, punto número 10, rogos e preguntas. Partido Popular. Eu traio aquí unha copia dos nosos rogos e preguntas para vostede, como prefiro que llas pagamos todas xuntas, para que non teña que escribir para contestar. Bueno, primeiro era simplemente un comentario que revisamos a publicación das actas que aparecen na web e hai unha que aparece como sesión organizativa, que é do mes de outubro, que é un erro porque é unha sesión ordinaria. Queríamos saber se fixo algunha xestión co próximo vencemento do contrato con Espina ou se hai algunha previsión ao respecto. Tamén nos gustaría que nos explicara como é o procedemento de concesión de vados e que comprobacións se fan para outorgalos. Queremos saber cales son os reparos de intervención a nómina do mes de xaneiro levantados pola alcaldía no decreto 43 e por que non está publicada no boletín oficial da provincia a prórroga dos orzamentos. Gustaríanos saber tamén se a licencia que se outorga no decreto 46 corresponde a unha obra que teña unha orden de paralización e un mandato de reposición, se a licencia é para facer outra actuación ou para repoñer as escaleiras ao estado anterior. A raíz das queixas que nos fan chegar varios empregados municipais en relación coa distribución do traballo do personal de limpeza de edificios públicos,
presentamos o pasado día 17 un escrito solicitando información sobre ditos cambios, en particular, copia das actas das reunións mantidas cos representantes dos traballadores nas que se negociaron eses cambios. Gustaríanos que nos informara de cando podemos ter esa documentación e se existe algunha reclamación dos traballadores en este sentido. Podemos ver tamén en diversos medios que o Concello vai poñer un autobús para acudir a unha manifestación este sábado. Gustaríanos que nos explicara como se tramita e xustifica este gasto e se coordinou coa entidade convocante. Fíxose algún avance na reparación do camiño de Rebordiño ou todavía segue vallado? Gustaríanos tamén recibir algunha explicación de por que non se cumpliu a programación de entroido que vostedes mesmos aprobaron. Estaba anunciada unha carpa que non se puxo e no que nos parece unha falta de consideración para co traballo das comparsas o palco facía inviable ver os bailes e a megafonía apenas se escoitaba. E tamén nos gustaría saber que criterios se seguiron para escoller o xurado. Unha dúbida que temos é se teñen intención de traer novamente a pleno o plan de aforro e investimento da Deputación, tendo en conta as propostas que se plantexaron polos grupos da corporación, porque o plazo remata o 18 de marzo e xa non vai haber outro pleno. Usen ese afán ahorrador, pois, que non queren endebedarse máis e van a renunciar. Resúltanos grave o incumprimento reiterado dos acordos do Pleno. Non se volveu a dar conta aos grupos municipais da situación das obras da piscina. Non sabemos se é que non hai nada que contar. E non nos diga vostede que non se fai responsable de que se traballe no tellado da piscina con mal tempo, porque supoño que non será vostede a encargada de seguridade das obras. En calquera caso, se se esperou ao mes de decembro, pois era bastante probable que chovera. Queremos saber se hai unha data fixa para a reapertura total das instalacións. E, por último, facémoslle un rogo. Como supoño que farán todos os membros da corporación, vimos aquí coa intención de que os acordos que adoptamos se executen, de que as propostas que contan co respaldo unánime ou mayoritario en algúns casos, da corporación se leven a cabo, porque esa é a vontade dos veciños expresada neste pleno. Seguimos sen saber nada do orzamento de exercicio 2016. Non sabemos nada da campaña galega 100%. Non sabemos nada da rebaixa do IBI, nin das actuacións de prevención da violencia de xénero que se acordaron levar a cabo nos centros educativos, como lle comentamos anteriormente. Tampouco sabemos nada do acordo de amaño do cemiterio da Atalaya ou das obras da piscina. Vostede, señor Alfonso, goberna para todo o Concello, non só para o seu partido. E parece que se está esquecendo diso. Non debería vir ao pleno con propostas que sabe que non van sair adiante, que só expresan o que quere o equipo de goberno sen ter en conta o resto dos membros da corporación, porque iso é unha pérdida de tempo e de traballo para todos, veciños, traballadores, funcionarios e concelleiros. Pensamos que debería retomar o diálogo e a negociación que dixo na súa toma de posesión que iban presidir o seu mandato e que tan rapidamente desbotou a un lado. Se quere que este sexa fructífero para o noso Concello e instámoslle a que así o faga. Nós, pola nosa parte, estamos por ese labor e aí nos vai a topar. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pois contestolle, hai algunha que non lle vou poder contestar agora porque non son cosas concretas e non teño o dato. Bueno, hai un erro na denominación da acta do mes de outubro, pois falaremos con Ángel para que mire isto e hai que mirar se están publicadas. Estamos con respecto da auga de Espina e Delfín, estamos en reunións coa empresa e falamos tamén co Concello de Carnota, pero bueno, non hai nada concretado. Este mesmo luns volve a haber outra reunión con Espina e Delfín ás 5 da tarde, este mesmo luns. O sea que é un asunto que se está traballando, pero non hai nada concretado.
O procedimento para conceder vados e as comprobacións que se fan pois é o que se viña facendo xa de antes. Cando hai unha solicitude, lle pasamos a solicitude á Policía Municipal, que vai mirar o lugar en cuestión, fai un informe, favorable ou desfavorable, e según ese informe pois se concede ou non se concede o vado. Este é o procedimento que se sigue habitualmente. E dos reparos de intervención que comenta do decreto 43, pois lle pasamos copias sen problema. Non hai ningún problema que se lles pase copia disto. Pode vir a miralos ou lle pasamos copias sen problema dos reparos. E a licencia da obra das escaleiras, isto Por que non está publicada a prórroga Ai, dos orzamentos? por que non está publicada no BOP a prórroga dos orzamentos? Pois a verdad é que non sei, preguntarei nin intervención, a ver como funciona isto, vale? No caso das escaleiras, había un proceso aí de reposición da legalidade, porque entendían que eran unhas... Son esas escaleiras, a licencia que vostede fai mención. Imagínome que sí, miro o decreto... En Medrón, con as escaleiras en Medrón. E ali no ia, pois sí, seguramente sean esas. Había un procedimento que estaba caducado, entón se declarou a caducidade dese procedimento de reposición da legalidade, se abreu unha nova solicitude por parte da persoa que fai as obras, informou o Secretaría e o técnico, había informes favorables e se lle concedeu unha licencia de mantemento e conservación das escaleiras. Son esas, eu creo que son esas, porque é ali, escaleiras. Si fai ben, bueno, non sei o nombre, pero sei que é Medrón. Sí, han de ser ali. E o da limpeza. Bueno, da limpeza, vamos a ver. Efectivamente entregou, mandou por correo electrónico a solicitude dun informe sobre o tema da limpeza e entón fixen ese informe do que lle dou copia, vale? E lle conto. Bueno, pero vamos a explicar que pasaba aquí. Teño copias tamén para os outros grupos, se queredes. Claro, estamos esperando. Bueno, a ver, ao chegar á alcaldía vimos que había varios problemas no servicio de limpeza de edificios públicos, varias cuestións que resolver, e entón acabamos optando por facer unha redistribución dos espacios públicos que había para limpar entre o persoal de limpeza. Entre os criterios que se seguían, que era unha das cuestións que nos preguntaban vía o correo electrónico, pois o que se buscou foi que houbera máis igualdade na superficie que limpaba o persoal de limpeza, porque había xente que limpaba aproximadamente 5.000 metros cuadrados ou 5.000 e pico a semana, falo, en un local solo, e pola contra había outras persoas que limpaban 8.000 e pico ou 9.000 metros cuadrados e en varios locales, en 4 ou 5 locales distintos. Había situacións así de moita diferencia entre uns empregados públicos e outros. Había outros problemas como a limpeza da piscina municipal, que nos parece un lugar moi delicado para limpar, onde é moi importante que a limpeza se faga con regularidade e ben. E aí sempre había persoal temporal, había moitos cambios no persoal, porque sempre había 2 persoas a media xornada, e cambiaba moi frecuentemente. Entón, outro dos criterios era que, polo menos, unha das persoas que estivera na piscina, pois estivera máis tempo, que fora unha persoa con un contrato máis largo no Concello, que non houbera tantos cambios nesa instalación. E había unha serie de cuestións, como digo, que nos parecía importante resolver. Túvose en conta o lugar de residencia dos traballadores. Tamén se intentou acortar os desplazamentos do persoal de limpeza dentro dos seus domicilios ata os locales
onde limpaban, non? Un empregado municipal estivo medindo todos os espacios públicos, todos os edificios públicos que había para limpar e, en colaboración con dúas funcionarias, se fixo unha redistribución de esos espacios a limpar. Convoqueinos a todos a unha reunión, e nesa reunión na que estuve eu, lles comunicamos por escrito, lle demos un escrito, dicíndolle que era o que tiñan que limpar con esa nova redistribución, e iso foi todo. Non houve ningunha intervención dos representantes dos traballadores no proceso. No, é que eu non sei se tiña que ter falado con eles, a verdade é que non o sei, se tiña que ter falado con representantes dos traballadores expresamente por este tema, pois, bueno, non sei, un momento, cando teña a próxima mesa con eles, reunión, que xa tuvemos varias, eu comentarei, comenteille o caso desde a axuda a domicilio, pero non porque eu pensara que o tiña que facer, sino porque estábamos nunha reunión e me acordei do tema e o comentei. Do mesmo xeito que comentei o da axuda a domicilio, comentaría isto porque estivemos meses traballando con este asunto, pero simplemente non xurdiu. Teño un escrito dun dos representantes dos traballadores posterior a esta comunicación, a esta reunión que tuve cos traballadores, é un punto a tratar na próxima reunión que teña con eles, evidentemente. E non hai. Si me preguntas se hai algunha reclamación, hai unha reclamación dun traballador, efectivamente, que, bueno, que están estudiando en secretaría. Bueno, o autobús para a manifestación. Efectivamente, decidimos poñer un autobús para esa manifestación. O motivo básico era porque, en principio, un dos motivos importantes desa manifestación era solicitar a retirada do anteproxecto de acuicultura, non? En este pleno da corporación acadouse un acordo unánime solicitando a retirada dese anteproxecto de acuicultura. É un problema que todos podemos comprobar aquí en Muros que preocupa moitísimo o sector, entón nos parecía importante facilitar que quen quixera acudir a esa manifestación puidera acudir. Hai un par de días se anunciou por parte da Conselleira do Mar que se retiraba o anteproxecto da Lei de Acuicultura, pero a Federación Galega de Cofradías e a Plataforma Muros Noia, que con que máis contacto hai, de feito son os que estiveron aquí, manteñen a manifestación porque hai máis problemas que o da Lei de Acuicultura, é unha manifestación a prol do sector do mar. Entón, bueno, tendo en conta o que significa o sector do mar para o Concello de Muros, que non só afecta a quen vive directamente do mar, sino a todos os outros sectores, de xeito directo ou indirecto, pois decidimos que, dunha vez que estaba o autobús tratado e acordado, pois que se mantivera. Creemos que o tema é de suficiente importancia como para que o haxa. Do camiño de Rebordiño, non sei, sabes, Quintela? Con respecto ao Antroido, pois vos comento. Vamos a ver. O Concello non anunciou nunca que fora a poñer o Concello unha carpa, era unha colaboración que facía un grupo de hosteleiros da vila. Finalmente non puideron traer esa carpa. Está no programa que aprobou o Concello. Vale, pero estou dicindo que o Concello non fixo xestións para alquilar unha carpa, para contratar unha carpa. Era unha colaboración de un grupo de hosteleiros que, en principio, iban a facer isto da carpa e máis actividades, o venres e o sábado. Finalmente non puideron facer esas actuacións nin traer a carpa, co cal nos quedamos sen a carpa. Con respecto ao palco, decidimos poñer ese palco baixo porque o alto está en bastante mal estado e tiñamos moito medo que con unha comparsa numerosa que bailara que puidera haber un accidente. Xa no verán pasado vimos que en algún festival de baile tradicional, sobre todo, o palco alto bailaba moitísimo, bailaba tanto como as persoas que bailaban arriba ou un pouco máis, está nunhas condicións bastante malas, co cal, por seguridade, pensamos que era mellor poñer o baixo que o alto. Efectivamente, se viu moi mal,
pero o motivo foi ese, era unha cuestión de seguridade. E o do sonido, pois non sei, tuvo o técnico problemas co sonido en ese momento, el tiña todo preparado, pero sí que os que estábamos ali ao lado oíamos moi ben, pero parece que os que estaban parece que os que estaban un pouco máis ao fondo que non oían ben, non o sei, eso me trasladaron despois, vale, tuvo problemas o técnico de sonido ali no propio evento. Temos intención de traer novamente a pleno o plan de aforro e investimento. Convocamos unha xunta de portavoces, como sabe, porque o concelleiro de Facenda quería explicarlles outra vez máis o porqué da nosa proposta e ver se chegábamos a un acordo. Na xunta de portavoces non houve acordo para destinar todo o PAI a débeda, o que se lle debe aos bancos, e entón estamos traballando nas propostas que aportaba desde a oposición para facer co PAI un mixto, parte de débeda e parte de investimento, coas propostas que vos puxeste de saber a pleno para o PAI. E con respecto da piscina, pois vos comenta Quintela, que estivo aínda hoxe ali outra vez. Bueno, a piscina a semana pasada os traballadores non viñeron, estaban facendo o traballo en taller, os chamamos para saber, estaban preparando elementos para a próxima semana que dá mellor tempo vir xa co que son os paneles para cubrir son un pouco máis de 2 tercios da piscina, que se está preparado para cubrir os elementos das claraboias e demais. Esperemos que a semana que non chove, que o tempo acompañe. Bueno, e logo hai no último un rogo para que se cumplan acordos e se fagan unha serie de xestións. Non temos data, entonces, de apertura. Non, porque agora non debería de tardar porque falta moi pouco para que poñan os paneles, non? Probablemente a semana que ven xa sacaron os canales. A colocación de paneles é moi rápida, simplemente fixamos, se teñen preparados os cortes para o que son as ventilacións e demais, pero o que ten que acompañar é o tempo, porque evidentemente as dimensións dos paneles son grandes, e se hai vento non poden andar con eles na coberta, porque aí a verdade que se pode estar. Bueno, e con respecto a estos últimos asuntos que comentan no último rogo, que son varios, as obras da piscina, o cementario da Atalaya ou do IBI, que son todos asuntos nos que se está traballando, aínda que digan que non, estánse traballando neles. Estánse traballando en modificacións de ordenanzas, hai dúas xa preparadas, que traeremos a pleno, pero traeremoslas todas xuntas xunto coa do IBI, a ver se pode facer realidade a baixada do IBI, se aproba. Xa nos gustaría nos podelas ter feitas todas en febreiro, a 8 meses de ter entrado aquí, pero non somos capaces de telo feito todo. Estamos traballando en todas estas cousas e esperamos que pouco a pouco vayan saindo. Algúnha non lle falta moito xa. Partido Socialista. Non nos vai a contestar as preguntas do último pleno. Contestou a mitad. Como contestei a mitad? Quedaron preguntas pendientes do último pleno? Quedaron. Nos queremos que dixo que así vai a contestar agora. Bueno, pois non teño aquí a resposta, miraremoslo mañá mesmo, a ver que pasou, e lle mandamos resposta por escrito, xa antes do pleno. Antes do próximo pleno xa lle mandamos resposta por escrito. Bien. E tamén nos van a mandar o permiso de portos de San Pedro. Cando teñamos, sí. Pero iso que xo tiña, solo hai que imprimilo. Cando teñamos preparado. Fágame todas as preguntas e logo lle contesto. Vamos a ver. Primeiro, manifestar que está claro que as queixas son iguales porque son todas as mesmas, tanto o Partido Popular como as nosas. E é un exemplo claro do que está pasando no Concello de Muros, menos o BNG, que é o único que, en vez de facer oposición, fai oposición da oposición, e está encantado co goberno municipal e nós aplaudimoslle, pero bueno, nós estamos descontentos. Entón, as preguntas que fixo o Partido Popular, moitas delas
son as mismas que queremos facer nós. Con respecto ao Entroido, que aprobaron aí, que usted dixo que había unha carpa que iban a poñer os hosteleiros e unha charanga que tamén iban pagar os hosteleiros e que o montaxe da carpa que tiña tamén o permiso de portos, todo isto foi fume porque, según preguntas dos hosteleiros, esa non era a intención deles. Entonces, non sabemos que pasou con todo eso e, dende logo, rogarlle, ese é un rogo, rogarlle que a próxima vez que organice un evento, por favor, que lle dedique un pouquinho de tempo, porque isto foi desastroso. O Carnaval de Muros foi desastroso. Bien, con respecto ao decreto 422 de contratación de socorristas, eso tamén, se fai favor, está sin contestar. Estaba sin publicar e non nos dixo onde o iban a publicar. Trouxo? Sí, trouxenllo. E onde publicaron? Mire, trouxenlle información sobre ese proceso. Pero faltaba publicación. Onde publicaron? Pois publicouse no Taboleiro e na No. páxina Na web. páxina non estuvo nin está. Estuvo anunciado no Taboleiro de Anuncios e na páxina web. Perdón, que acabe as preguntas, non? É o procedimento que seguimos todos. É verdad, perdón. Tes razón. Remate preguntas. Non, cuestión de orde. Que agora organizo o pleno, Manolo. Mire, o decreto 422 de contratación de socorristas está sin publicar. Entón, se se publicou, quereríamos, xa pedimos desde fai 6 meses, unha copia desa publicación. Se a ten, pois agradecemos que non la pase. O de Portos de San Pedro tamén lle agradecemos que non lo pase. Que pasa cos contenedores soterrados? Tamén está sin contestar. Que pasa ca luz? Porque onte non había luz no curro da plaza, non había luz en baño, non había luz en un montón de sitios. A mí non me parece unha broma, parece unha cousa seria que os veciños de Muros se vean privados de luz. E logo, estánse, non sabemos se medio podando, se facendo unha limpeza dos árboles por fin, cando xa os árboles xa están brotados. Entón, queremos saber, non vimos o contrato da empresa, porque non dixo vostede, ou non sei se foi vostede, se foi o concelleiro, que iban que o iban facendo pouco a pouco a cuadrilla de obras. Ao final está facendo unha empresa que non vimos ningún contrato, nin vimos publicado, nin sabemos canto costa. Quen fixo o proxecto do POS, xo vimos aí, e queremos saber canto costa, canto costou ese proxecto, onde se publicou onde se licitou, ou se se contratou directamente, ou como se fixo, que tampouco vimos en ninguna xunta de goberno, nin ningún... E isto supoñemos que a contratación dese proxecto, pois supoñemos que estaría nas xuntas de goberno anteriores, polo menos nas de xaneiro, porque o POS xa se trouxo antes. O de Seguros Helvetia, pois seguimos preguntando o mismo, tampouco non lo contestou, é unha das preguntas que quedaba pendiente aquí na acta. O horario da Policía Local, estamos esperando por el, seguimos esperando por todo. A copia da grabación, que tamén nos dixo que nos iba a dar unha copia, e tampouco nos dou nada. Tamén lle dixemos a última vez que nas probas das listas de axuda a domicilio e de condutores, que, según o artigo que poñían ali na aprobación das bases, había que publicalo ou no BO ou no DOGA, e non estaban publicados. Entón, queremos saber se subsanou e unha copia da publicación. Porque, mentras non se publique, como ben sabe, non se pode aplicar e, de feito, xa están feitas a selección e está sin publicar. As rúas de Muros seguen verdes. Rogámoslle que, cando podan, que lle pasen unha agua. Queremos facer constar a nosa protesta por non poder contar co concelleiro que debíamos ter hoxe aquí nas nosas bancadas e que por falta de, queremos que por falta de non sei se de coñecementos e de interés en que estuveran aquí sentado,
pois vímonos privados de que a nova concelleira este aquí sentada. E logo, con respecto ás traballadoras de limpeza, no decreto número 39, hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 modificacións. 15 modificacións, entre elas de lugares de traballo e de tempo. Entón, o representante de Comisións Obreras, o día 2 de febreiro do 2016, fai máis de 20 días, presentou unha reclamación en nome dos traballadores. Non é unha única reclamación, é unha reclamación en nome dos traballadores, como representante dos traballadores. Protestando por esas modificacións, e di que o Estatuto dos Traballadores di que para facer esta modificación, cando se modifican o posto de traballo de máis de 10 traballadores, hai que xuntar aos representantes locales de traballadores, e non é que vostede non o sepa, é que non se fixo. E pregunto ao Partido Popular tamén onde están esas actas. Non se fixo ninguna reunión. E eles piden, o 2 de febreiro, piden que se convocara unha reunión e se pudera ser posible non superior a 15 días. Os 15 días xa pasaron e a reunión vostede non a convocou. Entón, queremos saber cando vai convocar esa reunión e por que non se convocou a mesa dos representantes dos traballadores. E con respecto á piscina, que di usted que é moi sensible, que a piscina, pois, primeiro, a data que lle dou ao Partido Socialista, o que este pleno desta corporación, era en Navidades. Entón, eu xa non vou preguntar pola data, porque a data xa pasou. Entón, a data xa sabemos, é en Navidades. Entón, si o que queremos preguntar é que si se acordou aquí, si se acordou que iba a haber unha reunión informativa da Comisión de Urbanismo e non se fai ninguna. Temos que vir a preguntar todos os días e pasar por ali pola piscina cando chove, máis cando non chove. E queremos saber cando se van facer esas obras, se non nos digan que son moi grandes os paneles e que o vento que vai tirar cos paneles, porque entonces estaría España paralizada, se ese era o motivo, porque en Galicia máis, porque en Galicia chove moito e vai seguir chovendo, o sea. E queremos saber que pasa con esa obra da piscina e tamén queremos deixar de manifesto e facer constar de que a perda que está a sufrir o Concello por esa paralización da piscina é inasumible e que é un motivo suficiente para que vostede presentara a dimisión. Porque, se non é capaz de poñerlle un teito a unha piscina, mal pode gobernar un Concello. Entón, como o problema ao principio era que había un problema no proxecto e agora, consultado o proxecto na Diputación da Coruña, ese proxecto non se modificou, supoñemos que se vai construir igual ese teito desa piscina, co cal non entendemos por que leva a piscina pechada 8 meses. E queremos saber cando se vai facer esa reunión informativa que acordamos aquí. E de momento nada máis que move son as mesmas reivindicacións. Todos os veciños pedimos ao mesmo. Menos o Bloque que non pide nada. Nada, corre. Dou vos tamén copias de apostos. Aquí ten información sobre o proceso. E a publicación ben, que é o que pedimos nós. Estivo hoxe preguntando. Vamos a ver, sobre este proceso de contratación, vostede noutro pleno quiso dar a entender que había cousas raras aquí na admisión de aspirantes e demais. Bueno, pois aí ten a información que recabou hoxe unha funcionaria. En calquera caso, o que quería dicir é que hoxe estivo unha funcionaria dedicando parte do seu tempo en lugar de outra cousa a isto, cando se podía evitar, porque non tiña máis que solicitar ver o expediente da selección de socorristas e ten a súa disposición. Entón, nós non imos a seguir
gastando tempo dándolle información masticada e resumida. Pero Se non está quere ver publicado, algo, non me está interrumpa que publicado. estou falando. Sí, Se quere está ver publicado. algo, non ten máis que solicitar ver o expediente, e se lle proporciona o expediente completo, que agora sí se poden ver os expedientes no Concello de Muros. Non está publicado. Dos contenedores soterrados xa lle contestei varias veces Sí. e sobre a luz, E que me contestou? Non me pode pois contestar agora? Que non me soros... interrumpa, que eu non a interrumpín a Pero vostede. quero que me conteste. Xa lle contestei varias veces e sobre a luz me comentaba o concelleiro de Obras que houbo onte na... No, sí, o de Facenda, perdón, Tono, que onte ali na Tremenda sí que houbo luces apagadas, espero que xa as foran a arreglar, foi algo puntual de onte, que saibamos non houbo máis problemas esta temporada por ali. O que si está habendo é algún problema que no casco, explica o Quintela, cos de autoxestión, cos de telexestión. Un sistema de telexestión, un dispositivo de telexestión para imprimir a parada de puntos. Está alineado entón, hai puntos que en si funcionan ben, pero o sistema alineado non entende. Entón, se igual para que coinciden un día os puntos xuntos, e para apagados, provocando unha zona un pouco máis oscura. Se era así, cando reparen o aparato, Con respecto ao contrato da poda de árboles, se solicitou presuposto a 3 empresas do Concello ou vinculadas ao Concello e se lle adxudicou a que facía unha oferta de menor precio, que foi a Disbismur. Donde? Pasamos a documentación. Vale, E canto costou o proxecto do POS, eu non sei exactamente o importe, pero bueno, tamén o miramos e lle damos a cifra exacta. Copia da grabación, se trae un pen, un pincho, lle pasamos copia. A persoa que está facendo este traballo non ten problema en facerlle unha copia a calquera grupo da corporación que o queira, aínda que, como todos sabedes, se poden ver en YouTube en calquera momento. Da limpeza, sabos de información, xa comentei que había unha reclamación de un representante dos traballadores reclamando esa reunión e que estaba xa no punto do día da seguinte reunión que teñamos, que xa houbo así como 3 neste mandato. Non vimos ningún acto, señor alcalde, se consultamos de menos. É que vostede non forma parte agora diso, por eso non ten as actas, pero tampouco temos problema en pasarlle ninguna acta desas. Correcto. E do resto de preguntas que tiña, pois xa lle contestaremos, porque o da copia xa está. A copia non nos dou ninguna copia. E a publicación de listas de conductores, pois miro onde foi, pero sempre se publica na página web e no tabuleiro de anuncios de aquí do Concello, igual que estuvo publicada a dos socorristas. Dígolle que non me interrumpa, que a vostede non a interrumpiu ninguén, e xa rematou. Non, señora alcaldesa, quero facer unha pregunta máis. Vostede preguntoume xa todo o que me quiso preguntar. No. Todo o que me quiso preguntar. Non preguntei todo. Acabouse o turno, non ten máis turno de palabra. Vale. Venega. Ben, a nosa primeira pregunta era sobre a piscina municipal, saber como iban as obras, saber por que non se convoca a comisión informativa que se iba a convocar e saber a data de apertura, se estas cousas foron contestadas aquí. Queríamos saber se había avances significativos nas conversas con Telefónica para dotar das as parroquias de Avelleira e Torea. Aquí acusanos de que non facemos nada. Hai xente que de certas parroquias non chegou a falar aínda 8 meses que levamos de legislatura, o sea que cada un que atenda a súa vela. Outra cuestión, un rogo, nestes momentos está aberto un proceso de selección do que resultará a selección dun ou dunha auxiliar administrativa. Resultará ademais unha lista de contratación do estilo das anteriores. Existen neste proceso novidades salientables como a supresión da entrevista persoal, a cal daba lugar a suspicacias de tratos de favor para uns aspirantes en detrimento de outros, é un feito polo que felicitamos ao goberno municipal. Porén, consideramos que todos os procesos deben cinguirse a unhas bases de contratación xustas e normalizadas e a poder ser negociadas e acordadas entre todos os grupos, que eviten unha xestión discrecional das listas de contratación resultantes por parte do cargo discrecional
por parte do cargo político ou do funcionario do Concello encomendado para tal tarefa. Polo tanto, rogamos a creación dunha comisión de persoal que redacte unhas bases de contratación que homologuen todos os procesos e que inclúan unha comisión de contratación encargada de axustar cada proceso as bases homologadas, que vele pola súa aplicación durante o desenvolvemento dos mesmos e que dea conta do resultado de cada proceso en base a criterios de igualdade, equidade, mérito e capacidade. Outra cuestión, outro rogo, é que o pasado sábado un veciño de Esteiro tivo que ser atendido na estrada, foi atendido pola veciñanza e o tráfico tivo que ser dirixido polas persoas que se topaban ali durante un longo período de tempo. Rogamos a creación dunha comisión integrada por todos os grupos políticos para procurar organizar a agrupación de protección civil en todas as parroquias, con un mínimo de 3 ou 4 voluntarios en cada unha delas. Os cales poden ser incentivados con puntos a ter en conta nos procesos de selección do Concello para o acceso aos traballos temporais ou algunha outra medida que estimen oportuno. Outra cuestión, rogamos que se chamen os distintos grupos políticos para traballar sobre os orzamentos deste ano, do cal xa van alá 2 meses e nada se sabe da súa elaboración. Rogamos que se senten as bases para recuperar o proxecto de creación do viveiro de empresas e se engada unha partida para este proxecto nos novos orzamentos. Rogamos tamén que se engada en ditos orzamentos a colocación de bocas de rego nos núcleos veciñais aos que non ten acceso ao servicio de extinción polo tamaño do camión, que permitan actuar rápido ante un posible incendio na temporada de verán, cuestión xa abordada no primeiro pleno ordinario desta legislatura e que debería levarse a cabo antes de que comece a temporada de incendios. Nada máis. Moi ben. Bueno, son todo rogos, eu agradezo especialmente o do proceso de contratación porque efectivamente estamos intentando eliminar as entrevistas que son para o noso gusto demasiado subxectivas e agradecemos ese especialmente e traballaremos nesas bases. A idea inicial era recuperar, actualizar aquelas bases xerais de contratación de persoal de laboral temporal que se fixeran, que se trouxeran a pleno, pero, bueno, creamos a comisión e ou ben se recuperan esas e se parte desas ou se fai unhas novas, non sei igual. Pero sí que nos parece importante. De ADSL vos pode comentar Tono, que estuvo traballando nese asunto. Eu reuníme con Movistar e con Orange. Movistar, por exemplo, sigue falando do cable. O problema que ten o cable en concreto é que as parroquias de Abelleira e Torea están moi lonxe das dúas centralitas, hasta aquí atrás, e da de Esteiro. E iban plantear unha oferta, unha posible oferta para un router. Orange xa planteou un router 4G que, en principio, vai non deixar probar. Eu o que planteaba é que o veciño que quera probar ou alguén que quera probar nunha zona determinada ten un límite de gigas, pero, bueno, dando o DNI ou o nombre DNI, pois, telo un tempo para poder probalo, ou que sea, ou incluso cambiar e probalo a distintos veciños. Iso falei con Orange, dixo que sí, que se a solución sirve, pois, de decisión xa de cada veciño, pois, acordala ou non. Están os dous traballando nese asunto, porque Quintela estabas outro día tamén no ordenador mirando o tema de WiMAX e de internet. Bueno, están eles mirando ese asunto, vale? Entón, sen problema, cando queirades, falades directamente a eles ou preguntades aquí no pleno. De todas formas, cando vades falar con Movistar, recordadelle que Telefónica ten a obriga de dar ese servizo. Máis alado que lle custa. Bueno, pois con isto remata o pleno da corporación. Moitas gracias a todos por vir e boa noite. Está moi ben.